siguiente tema. Ten Childrens, número 2. Digo todo sen mirar a ninguén, senón mirando o aire. Nubes hoxe non pasan. Digo todo cara arriba, cara o aire que doutro xeito tería o pousado na cabeza. E non deixo de dicir sen mirar a ninguén que miro o aire, que non destaca, cáeme na boca, en toda a cara, pero como pesa pouco, non me impide falar. Thank you.